A chamada da Asociación Acadar a través dos servizos sociais do Concello de Chantada tivo unha gran resposta esta mañá. Todas xuntas porán en marcha unha serie de obradoiros destinados a dotar de máis visibilidade e capacidade de influenza e, en xeral, a empoderar as mulleres que teñen distintas discapacidades. O que pretendemos é pues, que as mulleres con discapacidade iniciar un proceso de empoderamento a través de traballo en grupos bueno, reducidos, non? De sobre 15 mulleres máis ou menos. Entón, bueno, pues, queremos traballar o que son autoestima, autoconcepto, habilidades sociais, habilidades de comunicación, todo bueno, pues eso, para que elas poidan iniciar ese proceso, esa capacitación de tomar de toma de decisións e a vez tamén bueno, pues, iniciar unha pequena rede, non? Poñer bueno, pues, un boquiño a semilla, que elas se coñezan, que establezan vínculos, bueno, pues que a través das experiencias persoais, bueno, pues, de estar pues, este tempo nos obradoiros traballando estes temas, bueno, pues que elas poidan establecer vínculos, se xa unha rede de apoio que permaneza no tempo. Serán talleres de apoio psicosocial dentro do proxecto Rede Empodera desta Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia para crear nesta comarca un grupo de empoderamento para mulleres con calquera tipo de discapacidade recoñecida ou non. Despois da xuntanza de hoxe acordouse traballar en dous grupos. É unha dinámica moi participativa que pretendemos, non é cuestión de ver manuais nin temarios, senón bueno, pues a través de presentacións en PowerPoint, de reflexións con vídeos ou con contos, bueno, pues establecer os debates e que se san elas mesmas, bueno, pues que vayan sacando pues tamén as solucións e que vayan facendo aportacións como mellorar, que cousiñas si que poden traballar, non? Un pouco pues que vayan salindo delas, sempre bueno, pues cunha bueno, pues cunha pequena guía, non? Pero que sempre que parta delas. O programa quere reunir un abano moi grande en canto ás discapacidades que poden ser físicas, orgánicas, intelectuais ou psíquicas, tamén relacionadas con enfermidades en certo modo limitadoras e crónicas, como pode ser a fibromialxia, artrite ou enfermidades raras. Intentamos que os grupos sean o máis homoxenos posibles para que todas as mulleres poidan participar e sacar proveito. Entón, bueno, pues un grupo bueno, pues sí que será máis orientado á discapacidade física e outro bueno, pues máis tipo intelectual. Bueno, eso vai depender un poquinho, pues, unha vez que falemos con elas de maneira individual, que temos que facelo previamente, pues saímos facendo un poquinho ese, bueno, pues ese reparto. O ámbito da discapacidade ou da enfermidade únese o da desigualdade de xénero, facendo necesarias as accións para mudar a realidade social. Neste proxecto, que xa se levou a cabo noutros ámbitos territoriais, as profesionais deste colectivo descubriron as problemáticas fundamentais na experiencia vital das participantes. Sobre todo o tema do emprego, evidentemente, sí que bueno, pues teñen esas dificultades para acceso ao emprego, previamente tamén unha formación, bueno, pues existe tamén moita sobreprotección por parte das familias, entón é difícil acceder a unha formación máis especializada para despois poder acceder ao emprego. Despois, bueno, aquí en Galicia tamén temos a problemática das infraestructuras, entón moitas veces a hora de facer os desplazamentos teñen esas dificultades e bueno, sobre todo é o que no que se centran elas. Despois, evidentemente, sempre bueno, pues tamén fala moito da autoestima, ¿no? De que sempre xa dende pequenas marcaron moitos eses estereotipos, eses roles de xénero, esa, bueno, pues esa nena con discapacidade que non pode, non fai, non... entón, bueno, pues sí que eso tamén ve moi marcado, entón, eso cambiar todo é difícil, é un proceso, pero, bueno, moitas veces sí que, pues, sí que hai cambios, hai unha evolución nas mulleres. As mulleres interesadas en participar nestes obradoiros traballan a miúdo parte destes aspectos en colectivos e asociacións que agrupan persoas con similares problemáticas. Neste caso, a condición de xénero e a apertura a outras persoas e grupos con distintos problemas é o senso do proxecto. Evidentemente, hai moitas que xa terán a súa vida encauzada e poden tomar decisións, pero, bueno, sempre é reforzar un poquinho máis e recordar esas cousas que mellor tamén temos olvidadas, ¿no? Pues, en tanto autoestima, que ás veces sí que é certo pues, que temos baixos, ¿no? Entón, bueno, pues, un pouco estar aí, reforzar todas esas actitudes positivas e, bueno, sobre todo, pues, establecer unha rede de apoio, intercambiar experiencias, aprender do pasado, aprender de outras mulleres e, bueno, ese intercambio, ¿no? É o máis enriquecedor. Entón, inda que xa estean bueno, pues, participando, por así decirlo, en entidades, ese, pues, ese tamén intercambio, ver outras mulleres como non participan, ver que outras sí que participan, pues, tamén anima. Traballarán en obradoiros semanais, alo menos ao longo de 3 meses, pero a idea é asentar unha relación que poida ter continuidade.